Un pequeno camión con plataforma elevadora incorpórase a flota do Concello de Portas. O vehículo permitirá ofrecer máis servizos de xeito máis rápido á veciñanza. Hoxe en día é bastante difícil conseguir cando se necesite por un momento de apuro, cando hai temporais e cousas desas que hai que sacar ramas que caen na carretera, cando hai cables que caen, sobre todo madeireiros que veñen solicitan de que se baixe os tendidos eléctricos para poder cortar a madeira. Entón estábamos sempre pendentes de disponibilidade de unha plataforma elevadora que viñera a empresa para que nos pudera facer esos servicios. Tamén facilitará a realización de tarefas de mantemento nos tellados de edificios públicos como pabillóns de deportes e colexios. Sobre todo nos pabellóns e nos canelóns dos colexios tiñamos moitos problemas de atrancos tamén das follas, das follas perennes que caen nesta época, e tiñamos atrancos que despois causaban inundacións dentro dos pabellóns, dos colexios, etc. Entón, para estas cousiñas pequenas, non vamos a ser uns especialistas en facer traballos de altura, pero para estas cousas pois é moi importante. O Concello mercou este vehículo cunha achegada á Xunta de Galicia. Dos 53.000 euros que custou, o Goberno autonómico achegou 32.000 a través do Fondo de Compensación Ambiental. Na provincia de Pontevedra foron 14 os concellos beneficiados cun importe total de 450.000 euros. Bueno, é unha axuda que importante para os concellos, para que poidan prestar mellor os seus servicios, e a Xunta, desde logo, neste ano 2026 seguirá colaborando con esa liña de axudas, tanto desde o Fondo de Cooperación Ambiental como desde outros programas. Os 21.000 euros restantes procederon do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra.